Hola, eu son enxeñeira de montes, pero me interesan moito os enfoques multidisciplinares e por iso ultimamente estoume metendo un pouco no mundo da socioloxía. Facendo gala desta recente vea sociolóxica, quería comenzar lanzando unha pregunta. Que nos aporta o monte? A sociedade? Pois ben, en principio, atendendo ás políticas, a realidade actual do monte en Galicia, segundo as políticas de xestión, pódese dicir que o monte é madeira. O monte son plantacións de eucalipto ou piñeiro, principalmente, das cales sacamos unha serie de bens e servizos, como o papel no que escribimos ou os mobles que temos na casa. Pero seguramente cando lancei esta pregunta, moitos de vós pensastes ao mellor nunha resposta diferente. Seguramente moitos de vós ides ao monte pois a pasear, a practicar algún deporte, a recoller setas ou simplemente a desconectar, a relaxarvos. Dende hai aproximadamente algo máis dunha década, xurdiu no ámbito científico un concepto denominado servizos dos ecosistemas. Este concepto pon de manifesto os distintos beneficios que a sociedade obtén da natureza e son de múltiples tipos. Así, por exemplo, nesta ilustración de natureza que estamos vendo nesta imaxe, podemos observar como este ecosistema nos está provendo, por exemplo, de alimento a través do gando ou das colleitas, incluso do mel. Tamén nos está aportando auga potable, plantas mediciñais. Ademais, este ecosistema está regulando os ciclos biolóxicos, a erosión do solo, a calidade da auga e do aire, e mesmo o efecto invernadoiro, o cambio climático. Existe ademais outro tipo de servizos que nos está ofrecendo este ecosistema que están relacionados coa relación que temos as persoas coa natureza, eses bens non materiais, como pode ser, por exemplo, o coñecemento tradicional, o coñecemento científico tamén, o sentimento de pertenza que as persoas teñen a un lugar en concreto, a inspiración artística que pode ter alguén para pintar un cadro ou para compoñer unha canción mirando a unha paisaxe tamén pois estaría o recreo, non? As actividades de lecer ao aire libre, na natureza. Entón, este concepto dos servizos dos ecosistemas ten unha grande relevancia porque unha vez que os identificamos, pois nos permite valoralos e situalos no mapa. E esta linguaxe é comprensible polos políticos e polos planificadores do territorio. Por tanto, poden empezar a telos en conta nas decisións que toman. De feito, de acordo con este concepto, somos nós os que disfrutamos dos beneficios que nos brinda a natureza, pero que tamén somos nós os que estamos a xestionala, os que tomamos decisións de priorizar uns servizos sobre os outros. Así, por exemplo, nesta imaxe que estamos vendo, esta fotografía é da central eléctrica de Meirama, que a central eléctrica provee dun servizo de enerxía, da enerxía que utilizamos nós nas nosas casas, nos nosos fogares, en detrimento de outros temas como pode ser a calidade ambiental ou os dereitos das poboacións locais. Entón, a xestión que fagamos do territorio temos que ter en conta que nos pode conducir pois a unha crise ambiental, como a que se está vivindo a nivel global actualmente, ou o aproveitamento sostible dos recursos. Entón, tendo en conta isto, que somos nós os que facemos a xestión, pero tamén somos nós os que ademais sufrimos as consecuencias, vamos a volver a pensar no ámbito galego. Quen xestiona, quen está a xestionar o territorio en Galiza? Pois simplemente o 3% do monte en Galicia é de titularidade pública. O restante 97% está en mans privadas, pertence a propietarios particulares, xeralmente individuais, ou sexa, ti se vas dar unha volta polo monte un día, que saibas que estás paseando pola propiedade de alguén, dunha persoa que ademais é a que está tomando decisións sobre a xestión desa parcela, pois se planta eucalipto ou planta carballo ou está en estado de abandono, o que seña, isto todo, bueno, debería ser dentro dun marco legal, pero son decisións particulares. Que pasa? Que, sen embargo, en Galicia temos unha figura de propiedade forestal ou privada, pero non particular, senón colectiva. Estes son os montes veciñais en man común e supoñen unha superficie da terceira parte de toda a superficie forestal galega. Este tipo de montes están adscritos a un lugar, polo tanto son os veciños do lugar os propietarios desa superficie. Ademais, teñen unhas características particulares os montes veciñais en man común, e é que a superficie media é moi elevada. Teñen unha superficie media de máis de 200 hectáreas, ou sexa, como pensar en máis de 200 campos de fútbol postos todos xuntos. E ademais, esta superficie sendo tan elevada, a súa xestión pode ter unha repercusión sobre os servizos dos ecosistemas. Que outra cousa ten? De xeito legal non se pode dividir esta superficie, vai ter sempre, nunca vai poder ser unha microparceliña, non se vai poder dividir polo sistema de herdanza tradicional, vai a seguir tendo esa superficie grande. E ademais, pois, ao ser os veciños do lugar os que toman as decisións sobre a xestión dese lugar, pois é un sistema de gobernanza democrático, non? Colectivo democrático. Isto supón pois unha oportunidade marabillosa, un potencial moi grande de influencia sobre os servizos dos ecosistemas, de xestión sostible do territorio. Pois ben, dentro deste marco conceptual que acabo de introducir dos servizos dos ecosistemas, as características dos montes veciñais en man común, actualmente estamos estudando un caso particular que é o monte veciñal en man común Xalo, que está na provincia da Coruña. Aínda que este monte pertence a dúas parroquias, hoxe son as que o xestionan e tamén as que o utilizan, pero tamén este monte ten a particularidade de que ten dous núcleos urbáns de grande entidade cerca, que como son Arteixo e a Coruña, entre outros. Polo tanto, a demanda de uso social que ten este monte é moi ampla xeográficamente. Practícanse moitos deportes como a escalada, o sendeirismo, actividades de concursos de ciclismo. E logo, ademais, tamén ten outras características moi valiosas o monte, como son os elementos xeomorfolóxicos, as pedras. As pedras do monte teñen unha serie de lendas e historias asociadas de moito valor cultural e de identificación para a poboación local. Ademais tamén está a provisión de auga. Este monte está abastecendo de auga xunto con outros puntos, pero é un punto moi importante de abastecemento de auga para o concello no que reside, no concello de Culleredo. Polo tanto, o que estamos tratando é de dar resposta a esta pregunta que plantexaba ao comezo da presentación, que lle aporta o monte, neste caso o monte Xalo, á sociedade. E para iso, pois, estamos desenvolvendo metodoloxías participativas para ter en conta pois tanto os usuarios do monte como a poboación local, os xestores e usuarios do territorio, a través de enquisas, de uso e percepción dos servizos dos ecosistemas, a través de entrevistas máis en profundidade, cartografías participativas, grupos de discusión, exercicios de fotografía. En iso estamos, desgranando a importancia do monte veciñal en Mancomún e dos servizos dos ecosistemas que pode prover. Moitas grazas pola vosa atención.